A Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago, acolleu esta mañá a primeira sesión do xuízo polo crime de Diana Quer. No banco dos acusados, unha única persoa, José Enrique Abuín, para o cal tanto a Fiscalía como a acusación particular piden prisión permanente revisable. A súa defensa pide 2 anos con 6 meses de prisión ao considerar que se tratou dun homicidio accidental. Arrancou en Santiago o xuízo pola morte de Diana Quer. A moza de 18 anos de idade foi atopada sen vida sumersida nun pozo de auga nunha nave de Sados en Rianxo, 500 días despois de ter desaparecido na Pobra do Caramiñal. A última vez que se viu a Diana Quer con vida foi na madrugada do día do Carme dos Pincheiros, camiñando polo Paseo do Areal dirección á súa casa. A súa nai denunciaba a desaparición horas despois, iniciándose unha ampla búsqueda na que participaron centos de axentes da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e mesmo voluntarios chegados de varios puntos de Galicia. Realizouse unha investigación amplísima na que o principal sospeitoso foi o agora detido José Enrique Abuín, cusa detención se viu precipitada co intento de rapto acometido polo investigado sobre unha moza de Boiro, suceso polo que foi condeado hai escasos meses a 5 anos de prisión. Precisamente, José Enrique Abuín sería quen conduciría a Garda Civil ata o corpo de Diana Quer, que se atopaba sumersido nun pozo dunha nave de Rianxo, atado a 2 bloques de formigón. Acontecía o 31 de decembro do 2017. Esta mañá, José Enrique Abuín chegaba ás 9 aos xulgados, procedente da cárcere de Teixeiro. Ao mesmo tempo chegaba Juan Carlos Quer, o pai da vítima, que afirmaba que é un día triste e o seu obxectivo que se faga xustiza. Tentarán lograr para o acusado a prisión permanente revisable, tal e como solicita tanto a acusación particular como a Fiscalía. Para elo precisan demostrar que se produciu agresión sexual. Arredor das 9:30 da mañá chegaba tamén aos xulgados de Fontiñas Diana López Pinel, a nai de Diana Quer. O xuízo polo crime de Diana Quer comezaba pasadas as 10 da mañá. Foi unha xornada complicada, na que José Enrique Abuín foi respondendo ás respostas dos letrados. Abuín Gei permaneceu coa cabeza baixa e sen apenas esticular ao longo da sesión. A fiscal Cristina Margalet relatou os 3 delitos que tentarán probar: detención ilegal, violación e asasinato. Destacou que estes delitos poden probarse a través de todas as probas practicadas grazas ao esforzo de distintos corpos, Garda Civil, Policía Local e outros profesionais, e que se recollen en 14 tomos. A fiscal apuntou que para dar co presunto autor dos feitos se identificou o coche do presunto agresor na autovía aquel día. Tamén se analizaron todas as sinais dos móviles que se situaban no mesmo lugar que o de Diana Quer. Unha vez practicada a autopsia do corpo da moza, comprobouse que a súa morte foi por estrangulamento, por fractura do oso ioides. Entre as probas que se presentan están as imaxes do levantamento do cadáver, que se atopou boca abaixo, espido, lastrado con 2 bloques de cemento e cunha brida na cabeza. No fondo do mesmo pozo estaba a tanga da moza, restos de bridas e tinta adhesiva. Tamén se aportan probas de reconstrución dos feitos realizadas según a versión do acusado en xuño do 2018, nos mesmos lugares cun vehículo similar ao supostamente utilizado e cun maniquí simulando a vítima. Desde su desaparición hasta ahora se han practicado múltiples diligencias de prueba que demuestran la participación y la autoría de don José Enrique Abuín Gei en los 3 delitos de los que le acusamos: el delito de detención ilegal, de violación y de asesinato. Pola súa banda, o abogado da acusación particular, Ricardo Pérez Lama, comezou falando da dor producida á familia de Diana Quer destrozada por este feito. Destacou que todos os informes leídos concordan en que José Enrique Abuín é o autor dos feitos, se ben difiren nos delitos. Pérez Lama apuntou que tentarán demostrar que o móvil do crime foi atentar contra a liberdade sexual da moza. Destacou así mesmo que demostrarán durante este xuízo a culpabilidade do acusado, que colleu a moza na Pobra e a levou a 22 km de distancia. Tentarán demostrar tamén que a agrediu sexualmente e a asasinou para evitar que o delatase. Así como posteriormente se ocupou de ocultar as probas e mesmo construiu unha coartada. Ricardo Pérez Lama mostrou ao acusado como unha persoa perigosa, falta de empatía e nada arrepentida, facendo alusión ao manifestado nunha carta escrita por el mesmo. Esta acusación particular, señoras y señores del jurado, les va a responder a ustedes, o va a intentar responderles, a varias preguntas básicas. La primera pregunta es: ¿quién detuvo ilegalmente a Diana?
quién la agredió sexualmente y quién la asesinó. Nosotros le demostraremos que fue el acusado. ¿Cuándo lo hizo? El 22 de agosto de 2016. ¿En dónde lo hizo? Pues miren ustedes, en la Pobra de Caramiñal la detuvo ilegalmente y en la parroquia de Asados, en una nave abandonada, allí la agredió sexualmente y la mató. A abogada da defensa Fernanda Álvarez iniciou a súa intervención explicando a importancia de que todas as persoas teñan a oportunidade dunha defensa, motivo polo que exerce como abogada de oficio. Destacou a letrada que se trata quizáis do caso máis difícil da súa carreira, non pola complexidade do mesmo, senón por falta de garantías de rigor ante a expectación mediática, polo que se enfronta a unha condea social. Uns feitos aos que tamén estiveron expostos os membros do xurado, afirmou. Fernanda Álvarez explica que a xustiza ten que ser aséptica, lembrando a presunción de inocencia e unha garantía que debe preservarse para practicar un xuízo xusto. Ante isto, pediu ao xurado que se desinfete e se centren no que oirán e verán a partir de agora. Destacou a abogada da defensa que a Buin hai que castigalo polo que fixo realmente e non por suposicións. Fernanda Álvarez afirmou que José Enrique Abuín non acechou a Diana, non a meteu viva no coche, non a matou na nave porque non hai probas que o demostren. Apunta que os móviles non estaban no mesmo espazo e que non hai probas obxectivas. Lembrou así que o acusado ten dereito a guardar silencio e non por iso minte. Destacou que José Enrique Abuín dixo a verdade e confesou onde estaba o corpo. Tamén destacou que contestou a todas as preguntas e mesmo se prestou á reconstrucción dos feitos, mostrando que non é obstrutivo á xustiza. Sobre a proba do vehículo apunta que se trata dun vehículo similar do que solo se ven os faros, e sobre o caso de Boiro destaca que foi por roubo. Fernanda Álvarez expresou que existen reconstruccións e simulacros, suposicións pero indicios e probas ningunha. Apuntou que o Imelga, para demostrar que houbo violación, presentou un teorema do século XVIII ante a falta de probas. Tamén falou sobre a brida que foi destruída no seu afán de atopar probas biolóxicas e a defensa non puido utilizala. A abogada da defensa apuntou tamén que o corpo da moza non tiña un rasguño, salvo un traumatismo á altura da nuca. José Enrique Abuín no acechó a Diana Quer. José Enrique Abuín no inmovilizó a Diana Quer. José Enrique Abuín no metió viva en su vehículo a Diana Quer. José Enrique Abuín no asesinó en la nave de Asados a Diana Quer estrangulándola con una brida. Y prueba de ello es que no hay pruebas. O momento máis agardado da mañá foi a declaración do acusado. Recoñeceu que se atopou con Diana cando viña cargado con 2 garrafas de gasoil sustraídas duns camións aparcados na rúa Venecia da Pobra, detrás da bella discoteca Boomerang. Deixou as garrafas e foi hacia ela. Según a versión do acusado, tiña medo a que o delatase ante os feirantes e tiña que estar varios anos sen cometer delitos. Botoulle a man dereita ao pescozo por detrás e logo a esquerda, cando se dou conta, non se movía. Tentou despertala e ao ver que non reaccionaba meteuna no coche. A súa intención non era matala, afirmou. Le eché la mano derecha al cuello. Al cuello. Y cuando le eché la mano derecha al cuello ella se fue hacia atrás. Y mi reacción fue echarle la mano izquierda por detrás de la cabeza y sin darme cuenta de la presión que hacía. Cuando me di cuenta, cuando reaccioné, ya vi que estaba. Le golpeé la cara 2 o 3 veces y no respondió. José Enrique Abuín relatou como meteu a moza no sillón traseiro do vehículo e logo puso o bolso e o móvil no asento do copiloto e as garrafas no maleteiro. Abuín Gei recoñeceu ter tirado o móvil da vítima na ponte de Taragoña coa intención de deixar o corpo da moza na ría, pero a presenza de varias persoas na zona fixo cambiar de opinión. Negou ademais ter intentado manipular o móvil da vítima. Porque mi primera intención era dejar el cuerpo en la ría, lo que pasa que había gente en el muelle. Entón dirixeuse á nave de Asados, sacou o corpo do vehículo, retiroulle a roupa para desfacerse dela e meteu o corpo no pozo. La cogí por debajo de los sobacos y la senté, puse el cuerpo sentado delante del agujero del pozo y metí las piernas y luego dejé bajar el cuerpo poco a poco hasta que llegó al agua. Luego cuando lo solté se quedó, tenía bastante agua, bueno, faltaba como 1,5 metros o así, o algo más, no estoy seguro, para llegar el agua arriba y dejé el cuerpo y se quedó el cuerpo flotando boca abajo.
Entonces fue cuando decidí coger 2 bloques en la nave y los até uno a cada extremo de un cable y se los puse un bloque por cada lado del cuerpo. A Wingei negou que lle tivera sacado a roupa interior á moza, que ao día seguinte arrosou a un contedor na esclavitude a roupa exterior. Sobre as preguntas do abogado da defensa en canto ao caso de intento de rapto en Boiro, negouse a contestar. Tamén afirmou que non lembraba terse dirixido a outras mozas en Boiro con palabras similares ás que aquela madrugada Diana transmitira a un amigo por WhatsApp acerca da súa primeira versión na que recoñecía ter atropelado a Diana. Afirmou que o fixo baixo presión e sen presenza dun abogado. O que si recoñeceu é terlle pedido á súa muller que lle cubrise a coartada. Os momentos máis duros producíronse co testemuño dos pais da moza. A ambos recoñeceron o calvario vivido durante os 500 días que non tiveron noticias da súa filla, como a vida lles quedou sesgada a eles e á irmá de Diana. Y siempre, en las gestiones previas que hice antes de llegar a la comisaría, siempre le dije, tómenlo como una desaparición de altísimo riesgo, porque Diana jamás se ha conducido de este modo. A mi hija le ha pasado algo. Así que creo que, desafortunadamente, mi hija creo que ha muerto en el modo más cruel que puedo imaginar. Y nosotros vivimos en vida la pena más cruel que se puede imaginar. Y yo creo que no me morí de milagro, de pena. A saída do xulgado, Diana López Pinelli, moi emocionada, afirmou que se pasa mal. Tamén explicou por que se dirixiu ao chicle durante a súa declaración. Non puido conterse. Que se pasa muy mal. Que no he podido evitar dirigirse a él, ¿no? No he podido evitarlo. Es muy cabizbajo, muy, no sé. ¿Cobarde? ¿Cómo? No sé explicarlo, de verdad, no sé Él ha explicarlo. dicho que lo hizo inintencionadamente. ¿Qué te parecen sus Pues declaraciones? hombre, me va a decir lo que le convenga decir, yo qué sé, no sé. Por favor, ¿me dejáis pasar? Mais sereno, Juan Carlos Quer pediu que se separen os temas persoais do suízo, que o importante é facer xustiza para a súa filla, que non lla van devolver. Por respeto al tribunal y a los magistrados, nada de lo que ocurra dentro de la sala lo voy a valorar en ningún sentido. Creo que lo que corresponde ya es que sea el tribunal de jurado el que tome su determinación y ahora ya solamente corresponde que se haga justicia. Sí quiero hacerles un ruego, por favor, y esto es importante. Miren, aquí lo único que nos trae es hacer justicia a mi hija Diana. Aquí no hay padre de Diana, aquí no hay madre de Diana, aquí no hay nada de distinto de lo más importante que es justicia para mi hija. Sereno, nada más que sereno. ¿Lo has mirado en algún momento al chicle, Juan Carlos? No, Ha sido... nada más, no hay nada más que comentar. Ya yo creo que ahora lo importante ya es que hable la justicia. Yo creo que cada parte está haciendo su trabajo, como no puede ser de otro modo, la presunción de inocencia está ahí. Y nosotros vamos a acreditar con todas las pruebas exhaustivas que existen que este individuo no metió a mi hija en un maletero para llevarla a misa. Así que a partir de ahí solamente cabe la justicia y que nada nos despiste de lo único realmente importante. Justicia para Diana. Ni su padre ni su madre. Justicia para Diana. Para eso estoy yo aquí. O xuízo continúa mañá, día no que prestarán declaración varios familiares do acusado e outras testemuñas que falarán sobre os seus comportamentos.